simplemente vou ser breve na intervención para aclarar unha cousa. Este novo goberno, o único que quere é o que deseamos, é que esta legislatura que sea unha legislatura de progreso, unha legislatura onde se poidan facer cousas e sacar da situación en que se encontra este concello. Porque eu penso, e non vou ir a explicar aquí en que situación se encontra este concello. Creo que os portavoces que falaron antes conocen perfectamente, como conozco eu, a situación deste concello. Nós o que buscamos é que sea un concello áxil, porque aquí neste concello se lle debe a todo o mundo. E nós non podemos estar retrasando un pleno, nin outro pleno, nin comisións, porque hai moitas decisións importantes que tomar. E esas decisións importantes conleva a que moita pequena empresa teña que pechar e teña que mandar os traballadores ao paro. Iso é porque buscamos agilidade. Por eso, estamos cumplindo, dixendo a concelleira do Partido Popular, coa lei. Temos informe de Secretaría de Intervención que avalan o que estamos a facer hoxe. Que non concorden co que di o señor Millán, que está dicindo que ten 9 concelleiros, eu quero recordar que ten 7. Usted ten 7. Sí. Usted falou en todo o momento de 9, porque usted ten 7. Usted ten 7, como o Partido Popular ten 8, e o Partido Socialista ten 2. E iso ten que quedar absolutamente claro a todos. Nós estamos facendo un grande esforzo e contamos coa oposición, dixo no primeiro día, e contamos cos veciños de Moaña para salir todos desta situación difícil que se encontra a maioría do pueblo de Moaña. O único que buscamos é agilidade. A concelleira que vai a tomar posición no próximo pleno tomará posición. E todo canto se está acordando aquí, para nada, porque teño que recordarnos que sí, que houve 2 reunións, non unha, houve 2 reunións, donde falamos e o Partido Popular decidiu, neste caso, retirar un punto do orden do día que é onde se nombraban os representantes nos colegios. E ese punto non está aquí, que é o único punto onde vai a intervir, e supoño que habrá que contar coa nova concelleira, que esperamos que cando sea o próximo pleno ordinario, pois tome posición. Aquí o que se busca é agilidade. Aquí o que se busca é que o concello non quede atascado. Espero que seade responsables e que non permitades nunca que isto se atasque. Sabemos que somos un goberno minoría, pero tamén temos claro que o que se está levando aquí, que vos estamos dando unha maioría, porque o Partido Popular ten 3 concejales aí representados nas comisións, o PSOE ten 1 e o Bloque ten 3. Por lo tanto, nós non vimos aquí a calar ningún poder. O poder tédelo vos, o poder de decisión de moitos das cousas que se traen aquí. Está na vosa man, porque na nosa temos claro que vamos a facer, se non é máis que contar con todos vos e contar con os veciños de Moaña para salir desta situación. E, por lo tanto, canto antes nos poñamos a traballar conjuntamente, antes isto empezará a funcionar. Eu, señor Millán, o único que lle pido é que de ahora en adiante o tono que usted está tendo hoxe en día, ese tono ten que deixar. Ese foi o tono que usted estuvo utilizando durante os 4 anos anteriores. Ese tono é o que usted ten que ahora intentar arrimar o ombro a un goberno en minoría e non amenazar con obstaculizar todo o proceso deste concello. Nós o que lle pedimos, pediño o primeiro día e vos vou a pedir ahora e lle pedirei en todas as sesións. O que queremos é contar co Bloque, co PSOE e o Partido Popular facer un goberno diferente e que isto funcione. Simplemente o que se acorda aí, porque no noso programa electoral, vai que a austeridade será o fío condutor do novo goberno. E a única forma de adelgazar, ahora mismo, é que os grupos políticos seamos responsables e mirar que non pode haber as exclusivas que había, e con esta decisión que tomou este novo goberno, aforramos 400.000 euros. E con eses 400.000 euros pagaremos a luz, pagaremos a agua, pagaremos moitas sentencias que hai aí. E ao mesmo tempo pagaremos a pequenos empresarios de Moaña e fora de Moaña para que poidan continuar con súas empresas. Ese é onde temos que estar, a remar o ombro. E nós estamos facendo un grande esforzo. Eu espero de vos que fagades, polo menos, o mesmo esforzo que estamos facendo nós. E seguimos contando coa vosa colaboración.
ser agua. Segunda, a ver se vai confundir, vai pagar. Segunda cuestión. Acaba de facer usted a súa maneira o discurso que tiña que facer hai media hora no inicio desta corporación, que era pedir a colaboración. Entón, tamén tiña preparada a resposta que lle ia dar, o que pasa que usted se esqueceu. Entón, aproveito agora para darlle a resposta. Efectivamente, vai encontrar do BNG un comportamento totalmente distinto do que encontramos do Partido Popular nos pasados 4 anos. Totalmente distinto. Primeira diferencia, vou tratarlo a usted de alcalde, cando usted en 4 anos a min non me tratou nunca de alcalde. Para min díxeno... Por favor. Vou tratarlo a usted de alcalde. Díxeno, e a algúns non lle gustou entenderon mal, que mentre usted ocupe ese sillón, para min é o meu alcalde. E espero que estea á altura do posto onde caeu. Segunda cuestión, comprométome con todos os concelleiros do Partido Popular en que as nosas críticas nunca irán ao insulto persoal, a descalificación, a calumnia, a poñer papeles pegados polos muros de Moaña, insultándonos e despreciando o noso traballo. Iso nunca o terán o BNG. Poden vostedes estar tranquilos. Cousa distinta é que discutamos políticamente e que lle reprochemos o que fagan vostedes mal. En terceiro lugar, para máis vergonza é que conste na acta, conseguirán que aprobemos a acta das sesións deste Concello cando vostedes nunca votaron a favor dunha acta en 4 anos que estiveron na oposición. As actas fainas o secretario en quen confiamos e espero que polo menos aí poidamos estar de acordo. Os demais cambios e os demais acordos terá vostede que ganalos. Terá vostede que ganalos. Naturalmente rompendo a desconfianza que a súa oposición innomeable durante 4 anos conseguiu diante de todos nós. Pero xa gañaron vostedes tres cousas que nós nunca tivemos. Nunca. Agora gañen as outras. Agora gañen as outras. E por último dicirlle que me parece moi ben que vostede lle pague aos pequenos proveedores, pero quero recordarlle que leva vostede 3 semanas de alcalde e aínda non lle pagou ni un euro a ningún pequeno proveedor de Moaña. Ni un. O último pago de proveedores, o último pago fixo eu 15 días antes de que se cambiase a alcaldía. Entón, están moi ben os discursos demagóxicos, pero ollo, nós tamén estamos aquí mirando para ver o que vostede fai. Este último mandato. Por favor, señora, por favor. No transcurso do último mandato, onde o goberno rendiu contas actualmente, os informes de intervención sempre reflexaron fielmente a situación económica do Concello. A ninguén extraña a situación penosa que teñen as finanzas do Concello. Hai diversas causas, non vamos a explicadas, pero parece que ustedes non o sabían. Parece que despois de facer os discursos que prácticamente lle daba feitos o interventor, atopáronse agora con unha situación que non esperaban. Sabe cal é a diferencia? Que cada semana vai a sacar aos medios unha firma o que o Concello lle debe cartos coa cantidad que realmente lle debemos. E segunda cuestión, efectivamente, o PSOE ambiciona que os mecanismos de control dos pagos que agora non teñen as comisións informativas e o pleno, si as teñan, pero en este momento usted pode pagar a que queira. Por favor, ¿dónde está? No se va a pagar, si no hay nada. ¿Cómo pasamos nada? No me explico, ¿cómo se puede pagar ni a un pequeño proveedor? ¿Cómo se puede pagar a un pequeño proveedor
que hay en el concello. ¿Cómo puede ser? Porque si se pagaran los proveedores no habría tanta deuda. Principio básico, si pagas no hay deuda. A ver, por favor. Ahora sí que é o tema. Usted se interviu que tiñan que intervir 2 veces, pensamos falar, e penso que ainda queda pleno por diante para que usted poida intervir e decir o que lle pasa. Bueno, simplemente aclarar que, bueno, cando un colle unha herencia, os quedan de cousas boas e cousas malas, lógicamente. Pero usted, na herencia, o que deixou, o que deixastes, foi a ruína de moitas empresas. E claro que si con millón de pagache os teus amigos. E os que non eran teus amigos quedaban todo un año sin cobrar. Esa é a verdadeira realidade. Pero teña conta unha cousa, que nós vamos a facer un grande esforzo, e o estamos facendo xa, para poder pagar. E se non pagamos en 15 días vamos a decir a verdade, porque por esa porta entran todos os días dicindo que Millán que iba a pagar todos os días. Entran todos os días. No, que me dixo que me pagaba, os que me dixo que me pagaba. Pero resulta que aí non quedou un caso. Esa é a verdadeira realidade. E usted non pode estar a mentir aquí neste pleno. Non pode mentir neste pleno, porque a nós está vindo xente aí. Estáse traballando nun plan de pagos. E non vamos a pagar en 15 días, porque a xente que ven, estamos dicindo, que cobrarán cada 3 meses, religiosamente. E por iso estamos a traballar por iso. Pero iso, como dixo o portavoz do PSOE, o diremos no seu momento, porque non temos absolutamente nada que ocultar. E ustedes saben a verdade. Pero os veciños de Moaña, os 20.000 veciños de Moaña, tamén teñen que saber. Eu non vou ocultar absolutamente nada. Pero nada, ni hasta o último céntimo. Aquí nesta alcaldía, neste ayuntamiento, os veciños de Moaña teñen que mirar que hai pura transparencia. Pura transparencia. E iso é o que vamos a facer. Iso é o que vamos a facer. Se hubo unha mala gestión, tense que saber. E se hubo unha boa gestión, tense que saber. Pero todos sabemos, que o portavoz do PSOE acaba de dicir, que hubo mala gestión, nula gestión. Porque se ha arruinado os veciños de Moaña. Por moitos anos. Nisto non se arregla nin un ano, nin 2, nin 4. Igual necesitamos 15 ou 20. Pero esa é a realidade. Eu digo, esa é a verdadeira realidade da situación que deixastes. Nós vamos a facer un grande esforzo que estamos a facer para que o día, nas próximas eleccións, os seguintes que vengan, que non toquen a situación que nos encontramos nós os antes. Que non somos nós, é o pueblo de Moaña. Esta situación ten que cambiar. E nós vamos a facer o esforzo para que cambie. Se queredes sumarnos ao carro, se queredes arremar o hombro, xa sabedes onde estamos. Pero conocedes perfectamente cal é a situación de cada unha das empresas e da xente que traballou e o que quedou aí, mellor ou non, ou como a mí. E vos, un día, podo dicir que conozco todo, pero que vos quede claro que sí, que o pueblo de Moaña vai a saber todo, todo, non vai a quedar nada. Máxima transparencia, que quede claro. Acabamos É que teño que desmentir a lo que dixeche. Eu non falei de mala gestión, falei de mala gestión. Vai ter tempo para dicilo porque quedan máis puntos e todos sabemos que os puntos van a ter exactamente. Votos a favor da proposta, 8 votos a favor, abstencións, votos en contra, 7 votos en contra. Non está aprobado. Declare, por favor, o secretario máis alto resultado. Sí, que non escoito. 8 votos a favor e 7 en contra. A maioría dos votos son 9, non se vota. A vos. Por favor. Pasamos ao punto 4.